onde tamén se puido ver a solidariedade dunha vila inteira. Foi en Boiro. Arredor de 300 persoas andiveron nunha nova edición da andaina organizada pola Cruz Vermella para recadar fondos. Boiro sacou á rúa a súa solidariedade para axudar a Cruz Vermella a recadar fondos. Aínda coa resaca da andaina peñeira, preto de 300 persoas participaron no evento organizado pola entidade. Aínda que o número de participantes non iguala ao de edicións anteriores, dende Cruz Vermella agradeceron a boa disposición dos boirenses. Este ano rondamos os 300 participantes, non é a marabunta que tuvemos fai un par de anos. O ano pasado xa tuvemos un mal día que nos condicionou moito, pero bueno, estamos contentos co resultado e sobre todo ca resposta do pobo de Boiro, que sempre é solidaria e sempre está con nós. Entón, bueno, sobre 300 personas máis ou menos. Boiro é solidario sempre, Boiro sempre responde. A verdade é que para calqueira iniciativa que se lle bote unha man, traballar co respaldo deste pueblo é unha maravilla, a verdade é que dá gusto. A andaina saiu dende a Praza do Concello e percorreu diferentes puntos do municipio como o Pazo de Goiáns ou o Paseo do Río Breiro. Aquí en Boiro. Tema, perdón. Que desde o Concello sempre estamos encaminados a axudar. Sí. Un evento que pretende recadar fondos para financiar os vindeiros proxectos que levará a cabo Cruz Vermella en Boiro. Cruz Vermella tratamos de estar sempre cerca das persoas, traballamos man a man ca Concellería de Política Social do Concello de Boiro, que están facendo tamén un boísimo traballo. Estamos chegando cada vez a máis persoas que nos necesitan, non só enfermedades, sino en prevención, que é o que tratamos moi a menudo. Bueno, a verdade é que é moi importante este apoio que temos e a verdade estamos moi contentos con el. Na andaina colaborou o Concello, tendendo unha man a Cruz Vermella outro ano máis. Sí, nós intentamos, dentro das nosas posibilidades, pois prestarlle a colaboración que podemos a todo aquel que nos lo pide, non? En este caso, pois trátase de Cruz Vermella, unha entidade que axuda e presta servicio en todo o mundo a miles e miles e millóns de persoas, e nós hoxe temos a suerte de poder colaborar con eles e prestarlle o noso apoio e colaborar en esta andaina que